Comezamos a ca categoría de terceiro e cuarto da ESO e formación profesional básica, co traballo Máis salado que comes, autores Juan Ferreirós Estévez, Martiño Amigo González, Anxo Amigo González e Brais Suárez Varela, titora Olga Simón Cruz, do IES de Cacheiras. Ola, moi bons días a todos. Nos somos 4 alumnos do taller de Estadística do IES de Cacheiras e vimos vos presentar o noso traballo, este de aquí, Máis salado que comes. O primeiro que hai que saber, como xurde esta idea, de onde saliu? Pois sale dun tema que ahora mesmo vos explicarei. Pero antes de nada, dúas preguntas. A primeira, vos pensades que un estímulo externo podería cambiar o sabor desta mazá? Ou que algún destes dous sería máis doce que o anterior? Isto debe ser ao tema que nos tratamos este ano, que é a sinestesia, que por definición ten que é a unión de dúas sensacións procedentes de diferentes sentidos que se mezclan no cerebro. Nós, máis propiamente, traballamos esta de aquí, a sinestesia gustativa, que di que non só comemos ca boca, sino tamén cos ollos, cos oídos, co nariz, ca memoria e incluso ca imaginación. Tamén vos teño que decir que hai moitos outros campos da sinestesia, como poden ser saborear palabras, pintar números e incluso ver números na música. Por outro lado, tamén vos direi que só hai un 4% de sinestésicos na población mundial. Antes de nada, preparámonos uns obxectivos, estes de aquí. Os nosos obxectivos principais eran 1. Saber como influen os estímulos externos no sabor da comida. Tamén, ademais, intentar identificar persoas sinestésicas no noso curso, terceiro da ESO do taller do IES de Cacheiras. Por outro lado, mentre facíamos o noso cuestionario, surgiunos unha idea, esta de aquí, de saber se realmente asociamos cores a palabras ou sentimentos de forma involuntaria. Entón, tamén, outro obxectivo para nós. Logo, ademais deso, tamén nos marcamos unhos secundarios, como poden ser ampliar os nosos coñecementos estadísticos e tamén o tratamento de datos. Por outro lado, aprender a afrontar a presión do tempo. E tamén, como non, mellorar a nosa idea do traballo en equipo. Cos obxectivos xa marcados, comezamos a investigar como distintos estímulos podían modificar o sabor. En canto á vista, encontramos que tanto as cores como as formas modifican o sabor. E as cores cálidas potencian sabores doces e as cores frías sabores máis ácidos. En canto ás formas puntiagudas asocianse con sabores máis amargos e as redondeadas axudan a sabores máis doces. En canto ao olfacto, encontramos, como é lóxico, que o sabor á vainilla potencia o doce e os cítricos potencian a acidez. En canto ao oído, encontramos que os sons agudos potencian a dozura e os sons graves axudan a sabores máis amargos. Con isto, deseñamos un experimento para probar se isto realmente afecta ao sabor e un cuestionario para intentar identificar sinestésicos no noso curso de terceiro da ESO. Vale, agora vou explicaros o noso cuestionario. Dividíase en preguntas. Na primeira pregunta hai unhas letras, que son as vogais, e unhas figuras, que son un triángulo, un cuadrado e un círculo. Estas colorearíanse. Na seguinte están as mesmas formas, as mesmas letras, esta vez formando obxetos e palabras. O que esperaríamos aquí dun sinestésico é que se pinta a amarela, que a mesma letra a pinte da mesma cor no seguinte exercicio. Vale, estes exercicios sacámonos dun estudio universitario e son unhas táboas nas que hai unos números e na outra hai unhas letras. Preguntamos que se veían o 38 e o 70 e se veían algunhas formas nas letras. E o que vería un sinestésico sería o 37 e o 80 e vería que as haches forman un triángulo. A última pregunta que surdiu como unha curiosidade é que se asociamos cousas como asignaturas, sentimentos, estacións do ano e máis cousas con cores. E agora eu vou vos falar do noso experimento. O noso experimento dividíase en varias partes, das que cada un dos integrantes nos fixemos cargo de unha. A primeira parte era a parte das formas, onde puxemos un yogur nun recipiente puntiagudo, nun recipiente neutro e nun recipiente redondeado. Despois, na segunda parte, na parte das cores, puxemos o mesmo yogur nun recipiente azul, nun recipiente neutro e nun recipiente vermello. No dos olores, puxemos esencia de vainilla e esencia de limón en un algodón e despois demoslle a oler o algodón mentres tomaban o yogur. E na dos sons, demoslle uns cascos para que escoitasen un sonido agudo e un sonido grave mentres tomaban o yogur.
Despois, nos contamos con un censo de 117 estudiantes, do que sacamos 72 experimentos e 103 cuestionarios. Por que sacamos menos cuestionarios e menos experimentos que os nosos estudiantes totais? Porque nós estes experimentos fixémolos en días lectivos e entonces faltaba xente, ademais de que un día lectivo foi día de folga, entón había bastante xente que faltou. Ademais, no experimento, tratarse de ser un experimento con comida, había xente reacia a facelo. E despois de todo isto, contaremos vos o resultado do cuestionario. Bueno, o primeiro de todo, acordades vos desta primeira pregunta? Pois esta primeira pregunta fixéramola co motivo inicial de simplemente comparar abaixo. E que nos pasou? Que resulta que, toma, máis dun 30% sí que asocia realmente un color a unha letra ou a unha forma, excepto aí, nese cadrado, que di que estabanse variando entre dous, o vermello e máis o azul. Por outro lado, aquí tamén tenemos que decir que o que reina non son os colores, sino o contexto, moi importante, porque como podedes ver, nese caso das polas, das ramas dos árboles, un 80% da xente puxo as verdes porque realmente no día a día vemos as verdes. Por outro lado, tamén gobernou bastante a imaginación, xa que no robot un 30% puxo o negro porque realmente a xente pensaba que quizás podría ser negro. Por outro lado, aquí temos que dicir un par de cousas. A primeira, que non, a xente non pinta só as letras, sino que pinta a palabra inteira. E tamén lle asocia un color, como por exemplo se pode ver aí na ira, que casi un 87%, casi un 90%, a pintou vermella. Por outro lado, nestas dúas tablas, teríamos que decir que sí que houve algunha xente que viron o 37 e o 80. Que pasa? Que os que nos acertaban nesta daqui non nos acertaban nas outras. Por outro lado, aquí sí que había xente que vía esa H da que falábamos, ese triángulo cas Hs. Que pasa? Cos que vían formas nas Hs, resulta que tamén as vían nas Fs e nas Ps. Polo cal, podemos decir que moi ao noso pesar non atopamos sinestésicos no noso curso, terceiro da ESO de Illas de Cacheiras. E agora vamos cos resultados da curiosidade que nos surxiu, se asociamos distintas cores a distintas palabras. En canto ás materias, podemos ver que tanto matemáticas como lingua castelá teñen vermello e azul. Pensamos que isto pode ser porque a xente que se lle dá mal ponas de vermello e a xente que se lle dá ben pones de azul. Pero o noso estudo non nos permite confirmar isto. Logo, temos música cun 40% lila e plástica cun 23% rosa. Cas emocións tamén están bastante claras. Un 90% para ir a vermella e tristeza azul, un 60% puxo esperanza verde e alegría un 80% amarelo. Cas estacións, o mesmo. Primavera, 35% verde, verán, 62% amarelo, outono, 60% laranxa e inverno, 80% azul. Logo, cas palabras, amigo e inimigo, podemos ver que cores máis pastel, como o rosa e o amarelo, asocianse a amigo, e cores máis intensas, como o vermello e o negro, asocianse a inimigo. Entón podemos decir que, sí, asociamos cores a distintas palabras. Estas cores vense influenciadas pola nosa experiencia con esa palabra ou polo seu significado. E as cores cálidas, as cores pastel asocianse a cousas positivas e as cores intensas a cousas negativas. Vale, agora pasamos cos resultados do experimento. Na primeira proba, que é a de formas, podemos ver que os datos son todos moi similares e que a media ten unha pequena tendencia hacia o redondeado. E aquí non podemos confirmar a nosa hipótese inicial. Despois, na segunda proba, a de cores, podemos ver que os datos xa empezan a ser máis diferentes entre sí. Pero, aunque aún é unha diferencia bastante débil. E aquí podemos confirmar a hipótese parcialmente. E aquí nesta táboa, se nos fixamos e analizamos, podemos ver que sí, o son sí que influe na percepción do sabor, aínda que non se notan moitas diferencias entre sons agudos e sons graves. E nesta táboa podemos ver que o olor foi o factor que máis influiu na percepción do sabor de todas as nosas partes do experimento. Entón podemos decir que a hipótese queda claramente aprobada. Polo cal, sí, podemos decir que a percepción do sabor non só depende do alimento, sino que o cerebro construe todo ese sabor integrando información de todos lados, pois visual, auditiva e tamén olfativa. Pero como todo...
un conxunto de letras sen sentido para ver se conservan as cores das vogais anteriores. Moitas grazas pola vosa atención, estamos abertos ás preguntas do xurado. Bueno, comezo eu. Quero felicitaros antes de nada polo traballo, gustounos moito o xurado. A presentación tamén estaba moi ben, así que felicidades por iso, vale? Estade tranquilos. Vale. Vou facer unha pregunta, unha curiosidade. Dicíades agora, na presentación tamén, que na pregunta de asociar cores a materias, as matemáticas, a lingua asociábase a azul e vermello. Vos mesmos preguntades se influiría se as persoas se lles dá ben ou non esa materia. Entón, como credes que poderíades quizáis deseñar unha pregunta extra no cuestionario para saber ou para coñecer un pouquiño máis? Iso que dubidades? Pois poderíamos ter incluído unha pregunta como que tal se che dá esta materia ou se non tamén se lles dá ben, tamén se lles gusta ou se non lles gusta, porque creemos que o vermello, que é unha cor máis intensa, asociase a cousas negativas, e o azul, que é unha cor máis pastel, asociase a cousas positivas. Vale, moi ben, moitas grazas. Eso é todo pola miña parte. Tengo unha pregunta a miña compañeira. Antes de nada, parabéns pola presentación e polo traballo, que é un traballo moi interesante, ademais con varios apartados nos que comprobar como afectan os distintos sentidos. Afirmades que hai estudos que din que hai un 4% da poboación que é sinestésica e na vosa mostra, que é bastante grande, non atopastes ningún. Pensades que se vos escapou algún sinestésico ou que realmente non o sabía? Bueno, realmente sí, hai un 4% de sinestésicos na población mundial, que ese foi o dato que puxemos ao principio. Na nosa mostra sí que nos extrañou que non houvese ni sequera unha persoa que nos fora así, pero bueno, son os resultados que dá o experimento e ao final, teñindo nosos datos, parece ser que non hai naide. Moi ben, moitas grazas.